En primeiro lugar, como decía, transmitir a gratitude á Consellería por esta convocatoria. Entre outras razóns, porque entendemos desde Unións Agrarias que hai que queimar todos os cartuchos posibles para tratar de volcar esta situación na que, por desgracia, estamos, con unos contratos en riba da mesa con baixadas non só desproporcionadas, sino absolutamente injustificadas. E neste sentido, desde Unións Agrarias, o que pretendemos desde o primeiro momento é que opere dunha vez por todas a racionalidade por parte das industrias, que modifique unha baixada que, como digo, é desproporcionada, e non nos cansaremos de usar todos os resortes e mecanismos que temos na man para modificar esta posición das industrias lácteas no seu conxunto, con baixadas de entre 8 e 11 céntimos, que históricamente repasábamos ahora na reunión, non recordamos desde hai moitos anos. Onte mantiñamos unha reunión desde Unións, desde a UPA, Caferil, a postura foi clara por parte das industrias lácteas, e hoxe aquí na Consellería, prácticamente a horas de que se firmen todos os contratos, o que pedíamos é que se activen todos os mecanismos por parte da Consellería de Inspección, que se ponga en marcha toda a maquinaria para impedir que as industrias sigan utilizando este tipo de prácticas absolutamente ilegais desde o noso punto de vista, e unha competencia desleal clara. Está entrando leite de Francia e de Portugal a precios de derribo. Creemos que hai que actuar de forma inmediata con esas industrias e, sobre todo, para que non se repitan este tipo de comportamentos por parte de determinadas industrias que están modificando o normal funcionamento do mercado do leite no noso país. Temos máis do 50% dos produtores, casi o 43% da produción de leite. Non en vano, Galicia ten que ser o buque insignia das decisións que se tomen con respecto a isto. E, por lo tanto, non só estamos de acordo, sino que nos parece ben a iniciativa de modificación de determinadas cuestións do paquete lácteo, da lei de cadea alimentaria, porque hai certas eivas que non permiten que sea unha lei que actúe para defender a parte máis débil da cadea, que sin duda son os produtores de leite deste país. Que as OPEs teñen que funcionar e que teñen que ter capacidade de negociación é unha cuestión que ninguén ten duda, pero que hasta ahora non conseguimos que eso se fora realidade, se convertira en unha realidade. Por lo tanto, darlle a posibilidade de negociación real ás organizacións de produtores para que se negocie hasta o último momento, e en caso de que non se chegue a un acordo, como sucede no día de hoxe, o que se debería generar é unha prórroga automática de un mes para seguir debatindo e seguir o tratar de buscar unha solución aos problemas que temos encima da mesa. O decíamos, os contratos de leite, os únicos que teñen capacidade de poder modificarlos en canto ao tempo de duración son os produtores, pero o que estamos acostumbrados é a contratos de adhesión, non de negociación. O produtor ou firma o contrato automáticamente, a industria deixa de recoller o leite. Por lo tanto, o podemos comprobar que todas as industrias salen na mesma línea, salen incluso algúns contratos con as mesmas faltas de ortografía para todos, o que demostra que non existe negociación e que seguimos a imposición por parte das industrias dos precios, e que toman acordos, sale unha determinada industria que é o que marca a posición, e a partir de aí o resto siguen ese regueiro, e que, por lo tanto, desde Unións Agrarias anunciamos unha denuncia en competencia como noso día, porque creemos que se está producindo un fraude de lei, un acordo das industrias lácteas para fijar artificialmente un precio a baixa do leite no noso país, en Galicia, e, por lo tanto, seguimos e articulamos outra serie de cuestións, como foi a denuncia en Fiscalía, que esperemos que actúe, e que actúe con todo rigor. Non pode haber ningún tipo de justificación para que entren cisternas 8, 10, 12 céntimos en fábricas de Francia e de Portugal, que o único que fan é modificar o mercado claramente, e que, por lo tanto, son precios que generan unha competencia desleal e que distorsionan absolutamente o noso mercado. E en ese sentido, non só a denuncia en Fiscalía, sino que desde Unións Agrarias o que creemos é que tenemos que tomar partido para evitar o que decía o director xeral, que un sector estratégico como o sector lácteo o poda levar por diante o comportamento das industrias. Por iso, desde Unións, vamos a instar a creación de unha comisión de investigación no Parlamento Galego para ver que industrias están utilizando prácticas desleais
prácticas que consideramos que incurren en determinados ilícitos e que de unha vez por todas se paralice este tipo de comportamentos que poden levarse por diante a moitas familias, a moitos produtores que levan feito un esforzo importantísimo en inversión, en modernización das súas explotacións e que, por tanto, non vamos nin podemos permitir.